Que tal, familia? Boas tardes. Espero que estedes celebrando e festexando este festival de fin de curso como se merece. Eu chamome Vanessa, son antiga alumna da Casa do Rock e para min é unha honra que contarades comigo para facer este video e poder estar con vos nesta festa, aínda que sexa desta maneira. Quero aproveitar tamén a ocasión para felicitar a Casa do Rock por todos estes anos de compromiso coa música, coa formación de músicos e artistas e agradecervos o bo trato que recibín sempre cando fun alumna vosa e todo o que aprendín con vos. E agora vai a mensaxe que quero lanzar con este video, porque se ben eu non me dedico profesionalmente á música, a música está moi presente na miña vida e de feito fai uns días os Yonderes, que é a miña banda, recibimos este premio, que é un premio Martín Kodax a mellor banda na categoría de rock e punk neste ano 2025. Que quero dicir con todo isto? Que si ben eu non me dedico profesionalmente á música, ao final, con paixón e con dedicación todo é posible. E si, a industria musical é difícil, é complexa, pero ao final o importante é facer o que nos apaixoa. E por iso animo a todas e a todos vos a que sigades os vosos soños musicais, porque a música é fermosa e merece moitísimo a pena. Reitero os meus parabéns á Casa do Rock por todos os anos que levades ensinando música e desexo vos moitísimos anos máis de éxitos.